Eu era tubero. Eu era trafador. Eu era administrativo. Eu soldador. Eu concretamente entrei a través de unha compañía, da RAM. Eu entrei por un concurso de aprendices, que entrei de aprendiz en Astano. Sí, tamén de aprendiz entrei, sí. Eu entrei por unhas plazas que houve de soldador, entrei. Pois era un concurso que había 60 ou 70 plazas. Así. Era previo un examen no que eran os antigos comedores, paso o examen e os 60 primeiros, pois entramos en Astano no 14 anos. A ilusión daquela pois era pouca, porque con 14 anos pouco sabes que tes a teu pai, o teu veciño, e por iso vas. Foron uns tempos moi difíciles ao principio, porque desde aquí de Magalofes baixábamos a pé, e subíamos a pé, se traballaba hasta as 6 da tarde. Nacín preto do hosteleiro, é dicir, eu me salía da cama prácticamente con 2 zancadas xa estaba nas portas do hosteleiro, o sea que e logo o proceso ven sendo o mismo. O que pasa que no meu caso entrei tamén co aprendizaje que era para talleres, logo ao cabo de 2 anos se propoñían en función dunhas notas que ibas adquirindo na teórica, pois se te interesaba ir á oficina ou demais. Vamos, a ilusión un pouco era tamén esa, de poder ir mellorando algo. Era o que había. Era hasta no que veche suerte, estás aí, estás non tens que andar buscando traballo por aí. Era así o vivíamos. Era xogador de fútbol e estaba no Maniños, aí xogando daquele tempo. Despois tamén vi unha temporada ao Perlío, volvín para o Maniños e me quedei aí uns anos de entrenador de nenos e así foi a vida un pouco durante ese tempo. Sí. Pois mira, nosotros aquí non tiñamos sociedade ninguna, nunha aldea pequena como é, non había ninguna sociedade, os que éramos un pouco inquietos e tal, fomos fomentando unha sociedade, montamos a asociación de veciños, que claro, foi o primeiro presidente, ademais. A partir daquela, pois, bueno, se empezou o local social, os domingos a traballar aí todo o mundo, todo eran axudas, a parte do Concello, que nos dou o terreo, fomos facendo así a sociedade a que hoxe está vixente, porque non había prácticamente nada. Aquí en Magalofes tuvemos cine, tuvemos salón de baile, tuvemos de todo, pero as sociedades dese tipo non había. Os que éramos certamente algo inquietos. Eso nacido en Astano, porque Astano para min sempre foi unha universidade. Aí Astano vou traballar xente de, non vou dicir sitios remotos, xente que non sabía ler nem escribir e se comportaba, aprendeu a comportarse, aprendeu a vivir, porque Astano foi unha universidade con moita xente, non solamente de traballo. Dice que foi copiado da Bazán, porque Bazán, os aprendices de Bazán sempre tiveron esa fama e tal, pero en Astano igual, a escola de aprendices eso foi único. Foi único e bueno, hasta que veo a reconversión, claro. O mundo asociativo xa estaba aí. Había esa inquietud. Eu, por exemplo, nacín en Perlío, vivín en Perlío hasta que logo me casei e vin a Magalofes, pero xa formaba parte dunha sociedade, incluso estaba en unha directiva da primeira sociedade que houve en Perlío, que era o Círculo Cultural, Recreativo e Deportivo daquela, de Perlío. Xa estuve aí de bibliotecario, estuve de vicesecretario, estuve incluso de secretario, hasta que logo, bueno, cando me casei para aquí se regulou o tema se formalizou o tema da asociación de veciños, e, bueno, xa me integrei máis aquí. Entonces, aquelo, pues, quedou xa máis para ir de visita, entonces aí foi. Pero todo depende da empresa que realmente nos dou para arriba, nos axudou a vivir. Sí, porque Astano, a raíz do 72, Astano foi unha escola en todos os conceptos. Foi unha escola sindical, onde se formaron centos e centos de xente que acabaron os sindicatos e facendo moi bons sindicalistas, por certo, pero foi unha escola tamén, era unha escola, ao haber tanta xente ali metida e traballando tanto xuntos, foi unha escola tamén de formarnos entre nós e facer toda a cantidad de movimento asociativo que se fixo en Fene e en outros sitios, pero en Fene basicamente. Porque o primeiro contacto que tuve con o movimento asociativo pois foi aquí nesta sociedade, como dixo o Suso, crearla, que eu daquela non
estaba, pero non fundo a primeira directiva, estaba aquí tamén, pero eu debín entrar en sociedade no 80 ou por aí, e foi, o sea, era algo que se xeraba ali en Astano, que todas as parroquias, todos os sitios querían ter unha sociedade, porque oíamos uns a outros e todo o mundo quería facer cousas na súa parroquia, porque isto medraba, isto, como dicía antes Suso, a xente viña de todos os lados a vivir a Fene, e Fene tiñes que dar acollida e tiñes que dar servicios tamén, por decirlo así. Entonces, para aglomerar todo eso, eran moi necesarias as sociedades.